E tamén hai preocupación no mundo gandeiro, neste caso pola dermatose das vacas que medra en Cataluña. Para evitar que chegue a Galicia, suspéndense os mercados de gando como mínimo durante 3 semanas. Tamén as feiras, os certames e as exposicións. En Xirona xa tiveron que sacrificar 2.500 vacas. Feiras, concursos, poxas, calquera evento que supoña unha reunión de gando bovino está prohibido en Galicia polo menos durante os próximos 21 días. Encarecidamente pedimos aos transportistas, aos tratantes, aos mataderos, ás industrias cárnicas que exixan as certificacións do cumprimento da desinfectación. A recomendación é limitar durante 1 mes e medio os movementos de animais. Se veñen de fora directamente aos matadoiros ou do contrario deben pasar unha corentena de 21 días con vixilancia veterinaria diaria. Proíba a entrada de animais nas granxas porque tenían que estar inmovilizados durante 21 días. Nos ainda pensamos que había que ser máis contundentes. Antes de que cheguen as temperaturas baixas que impidan o movimento do mosquito, das moscas, etc., nos parece absolutamente necesario tomar medidas de restricción dos movimentos. Estamos moi preocupados por a aceptación desta enfermedade. Se chega a Galicia será a ruína do sector leiteiro e cárnico. Hoxe todo o sector facía desde esta reunión en San Caetano un chamamento a ser estritos no cumprimento. E facer, da man da administración o que nos indica. Piden tranquilidade aos consumidores porque é unha doenza do gando. Non se transmite aos humanos nin consumindo produtos lácteos ou cárnicos. Pero se aparecese un positivo exixe o sacrificio de toda a explotación.